Ao remataren os seus estudos e ante a necesidade de encarar o seu futuro profesional, moitos dos nosos mozos e mozas atópanse cunha sensación de incertidume provinte da dificultade de acceder a un mercado laboral que lles ofrece poucas oportunidades. Se estás farto de mandar currículos e queres desenvolver os teus estudos profesionalmente, non o dubides. Aposta polo teu futuro. Cooperativízate. As cooperativas son unha boa saída para desenvolver o noso futuro profesional e levar a cabo o noso propio proxecto empresarial. Trátase dunha forma xurídica máis, pero que conta con outros valores empresariais, posto que o que prima é o valor das persoas. As cooperativas poden ser igualmente competitivas no mercado, innovadoras e internacionais, sen esquecer o fomento e aproveitamento dos recursos locais. Levar a cabo o teu propio proxecto empresarial non é doado, pero sí moi gratificante, e máis cando traballamos en grupo e todos somos igual de importantes. Por que as cooperativas son unha boa saída? Ás persoas con maior dificultade, como as mozas e mozos en paro, facilítalles a entrada no mercado laboral, podendo desenvolver na práctica os seus coñecementos e contando co apoio da administración. A cooperativa é moi forte e estable en época de crise. Como todos somos socios e traballadores, coordinámonos con confianza e querendo o mellor para todos. En definitiva, somos máis solidarios. Nunha cooperativa todos están implicados. Todos son importantes posto que todos son socios e traballadores. Este factor fai que o estaren máis identificados coa empresa e o traballaren no que nos gusta sexa máis doado superar as dificultades. O importante son as persoas. Todos participamos nas decisións da empresa de maneira democrática, de xeito que cada persoa ten un voto independentemente do capital achegado. Somos solidarios. Cando a empresa gaña, gañamos todos. E cando perde, estamos todos para facerlle fronte de maneira igualitaria e xusta. Nas cooperativas, a comunicación é un piar importante para o bo funcionamento da mesma, posto que todos buscamos o mesmo, desenvolver o noso futuro profesional, unha maior calidade de vida e a conciliación da vida laboral e familiar. Parte dos beneficios invírtense no fomento da formación continua dos integrantes da cooperativa, buscando con ela non só a consolidación da empresa, senón tamén mellorar as capacidades dos socios e traballadores como medio de adaptación aos cambios futuros. Todos somos importantes na empresa, permitindo facer posible o proxecto profesional a través do aproveitamento das habilidades e coñecementos de todos, e polo tanto creando máis sinerxias que favorezan o bo funcionamento da empresa. Todos aprendemos dos demais, favorecendo así a toma de decisións en grupo. Sen dúbida, homes e mulleres participan en condicións de igualdade. As cooperativas permiten ás mulleres e homes desenvolver as súas potencialidades eliminando toda discriminación por razón de xénero. A cooperativa permítenos desenvolver a nosa actividade na zona onde vivimos, sendo un factor impulsor da cohesión económica e social. Mantén a poboación no territorio onde pode alcanzar os seus obxectivos económicos e sociais e contribuir á creación de riqueza e benestar social. Axudas, opción polo réxime de seguridade social, conta allea e conta propia, incentivos fiscais. A Administración está apoiando e incentivando as boas prácticas empresariais e societarias das cooperativas con axudas tanto para investimentos como para acompañamentos de proxectos e para axudas directas pola incorporación de socios. Todos estes elementos fan das cooperativas unha das mellores saídas laborais para as mozas e mozos. Porque o que contan son as persoas. Cooperativízate.